pode unha mesa de acumulación, pode acomodar un gran número de latas á vez, clasificándose automaticamente na cinta transportadora da liña de envasado. Aforrar custos de man de obra, mellorar a automatización das liñas de produción e mellorar así a eficiencia da produción. A máquina de recheo de pistón servo totalmente automática adopta a capacidade de recheo do servo control, precisión precisa e axuste conveniente. A velocidade de selado pode alcanzar ata 50 latas por minuto, con alta eficiencia de produción. Toda a máquina ten unha tapa de acrílico transparente, cando está aberta a máquina deterase de xeito automático, máis seguro. Pode coleccionar unha mesa de estrutura sinxela, fácil de manexar e usar. Liña de máquinas aplicable a todo tipo de salsas, bebidas con froita. É un equipo de recheo ideal para alimentos, produtos químicos diarios, farmacéuticos, pesticidas e outras industrias.